rarezas de Antonio Quesada, é unha mostra de obra de experimentación, cousas que el probou, que en algúns casos aparcou, en outros guardou e retomou posteriormente. Realmente o máis excepcional é a singularidade do que se expón. Moitas das cousas son absolutamente descoñecidas, porque bueno, eran pues, obras de divertimento que el regalaba á familia. Queríamos exponer un impulso explorador moi activo e moi buscador de cousas que sempre acompañou a vida e o traballo do meu pai. Sempre andaba probando cousas novas, inda que na seu obra máis conocida, o seu paisaxe, poda non resultar tan evidente, si resulta evidente nestes traballos feitos nun ámbito máis privado, máis personal. Boa parte das obras están en mans de amigos. Aquí sí podese aproximar uno con bastante facilidade a ese pulso explorador e investigador que marcou sempre a súa vida e a súa forma de facer arte. A inmensa maioría das obras que aquí se expoñen é a primeira vez que as visione ao público. Eleximos o mellor, o que a nos máis nos gustou, do descoñecido de Antonio. A singularidade desta mostra é unha anécdota que é unha postal de Nadal que el pintou de neno. É a primeira obra de Antonio Neno. O poder xuntar de novo cadros e pezas que nos vimos en primeira instancia, vimos xuntos, el volver a xuntarlos en unha cidade como Ourense, a cidade do meu pai, pois é unha oportunidade moi importante e moi emocionante. Eu coñecín personalmente a Antonio, trateino moito. Eu admiraba a Antonio tanto como artista como persoa implicada na sociedade. Era un hombre moi honesto con todo o que facía e bueno, a morte de Antonio deixounos a todos pois, con unha honda tristura, con esa necesidade de alguna maneira mostrar o que el facía, difundir a súa obra. Entón, bueno, para mí foi moi fácil liarme neste proxecto. Traballamos moi en colaboración coa familia, disfrutamos moito e bueno, evidentemente aquí hai moito do noso corazón, do noso cariño, Antonio. O feito de facer estas dúas exposicións en Ourense, Rarezas, dende o sentimento, con contidos diferenciados e objetivos diferenciados, son aproximacións distintas. A de Rarezas presenta visións máis parciales e máis informales, en certo punto, máis libres, e a mostra que temos en Praza Mayor, no centro da Fundación, mostra un discurso máis riguroso, tamén máis conocido, no devenir do paisaxe do meu pai. Pero visitando as dúas en calqueira orden, unha ou outra, penso que vais a comprender mellor dende o sentimento visitando Rarezas, e vais a comprender mellor Rarezas visitando dende o sentimento.